pregunta sin contestar a ningún periodista. Llevo 10 anos aquí. A mellor hai unha pregunta que non a podo contestar porque non a sei, pero levo 10 anos dando rondas de prensa onde vostedes me poden preguntar de todo. Incluso me poden preguntar calquer cousa que non teña nada que ver co Consello. Creo que cada vez que se me fixe unha pregunta contestei esa pregunta. Sobre outras consideracións, me pregunta vostede, quero recordar, sobre a Compañía de Radio e Televisión. As protestas na Compañía de Radio e Televisión de Galicia ou nas televisións en xeral? Nos medios públicos sabe que hai protestas na CRTVG, tamén nos compañeros de Radio e Televisión Española, pola manipulación informativa. A semana pasada preguntaban en concreto por estas propostas, pues as protestas por los verdes en negro. Usted non preguntou por eso. Non, preguntouselle aquí. Bueno, eu non vou entrar en ese tipo de consideracións. En todo caso, eu pregunto a súa opinión sobre esas protestas. Insisto, teño moitos defectos, pero non contestar a preguntas, creo que ese non a ten. Como esa pregunta se me fixo incluso finalizada a roda de prensa, pois, en fin, eu contesto as preguntas que se me fagan. Mire, as cuestións da CRTVG que as contesta a CRTVG. Do mesmo xeito que non me piden opinión para facer cousas, non podo asumir a responsabilidade dos efectos das cousas que se van ou que se deixan de facer. En consecuencia, a CRTVG sabe que un organismo independente, un consello de administración, e lle corresponde dar contas do que fai, do que non fai e do que deixa sin facer. E iso é a miña posición dende sempre. Non vou a intervir nas cuestións da CRTVG. Nin se me pide opinión para contratar, nin para descontratar. Por consecuencia, se me importa, esas preguntas dirixen máis a CRTVG. E sobre a televisión española, pois tampouco dará a miña opinión, salvo, evidentemente, a opinión que di no Parlamento cando un grupo me fixo alguna referencia sobre a CRTVG. En fin, espero que nunca un goberno da Xunta de Galicia faga o que fixo o goberno central nos medios públicos da Compañía Radio e Televisión Española, como foi destituir por Real Decreto Lei a un Consello de Administración nomeado polas Cortes.